Chegou o día 22 de maio e a tan só unhas horas de levarse a cabo o peche da campaña, os políticos populares da comarca do Barbanza apuran ata o último instante da veda electoral para lembrar aos veciños os pilares fundamentais que dende fai 15 días están a ser subrayados de cor cian. Dende Serra de Outes ata Boiro, pasando polos municipios de Noia, Lousame, Pobre e Ribeira, os diferentes candidatos expoñen aos cidadáns os programas, melloras e reformas que se levarían a cabo en caso de sair elexidos. A potenciación de políticas para o crecemento de emprego supón o punto de maior importancia para os populares da zona. Porque o Concello de Outes ten unha situación económica que nós denominamos de solvencia absoluta, donde non debemos ningún diñeiro a nadie, nin a proveedores, nin a bancos, nin ao Estado, neses fondos que repartiron para pago de deudas, e entón temos unha situación de superávit considerable, e que nos vai permitir xa no mes de xuño sacar unha convocatoria para contratar en torno a 40 persoas. Temos previsto dotar no orzamento con unha cuantía de 3.000 euros e todas aquelas iniciativas que pretendan asentarse no Concello de Noia en base a unha regulación a través dunhas bases de execución, de tal xeito que calquer emprendedor que queira establecer o seu negocio, independientemente de cal sea a súa área de actividade, na vila de Noia poda beneficiarse desa axuda. Pois necesitamos complementar o noso chan industrial. Ribeira ten que seguir polo que foi a formación dos nosos rapaces a través de novos ciclos na súa formación profesional, a través dos ciclos formativos que tamén o Concello leva adiante, basicamente no sector servicios e no que é o turismo náutico. Seguimos incrementando o que son o número de escolas taller cara a formación de ese oficio básico como pode ser carpintería, albañilería ou outro de similar demanda na sociedade. Vamos a llegar a acuerdos y convenios con las distintas empresas de nuestro municipio para que las mayores generadoras de puestos de trabajo, un 70% de los nuevos puestos de trabajo que generen en igualdad de condiciones de capacitación y de formación den prioridad a las personas que estén censadas en nuestro municipio. A rexeneración da ría na Pobra do Caramiñal en Noia constitúe outro punto forte dentro do programa electoral elaborado por Santiago Freire e o novo candidato Manuel Durán. A rexeneración da ría de Noia, a recuperación da navegabilidade do porto tradicional de Noia, a través do peirao do Marqués, facendo unha dragaxe da canle que dá acceso a ese porto ata unha profundidade dun metro e medio que permita que en situación de baixa mar quede unha lámina de auga permanente de un mínimo de un metro e medio, procesando eses áridos, aqueles que teñan un nivel de contaminación que non permita a reutilización procesándose en alta mar ou a través de xestor autorizado, e os que son reutilizables confinándoos, nadarse na interior de la barta, creando con elo unha praia artificial. O proxecto que empezará esta semana de regeneración de la zona de la Xunqueira, aquí en el centro del pueblo, con lo que conseguiremos tener en el casco urbano una zona emblemática de combinación de la naturaleza respecto por el medio ambiente. O apoio municipal para poder desenvolver con axilidade todas as xestións burocráticas relacionadas co sector gandeiro e agrícola en Lousame, así como a potenciación do turismo rural. Estamos mantendo contacto con gandeiros para darlles información, apoiálos nas súas reivindicacións e, sobre todo, fomentando, impulsando, e eles xa teñen conciencia de que solamente unidos e traballando xuntos poden conquerir que o sector vai arriba. Claro que os apoiaremos firmemente, e o estamos facendo, pois, indo ás administracións, axudándoos nas súas reivindicacións, dándolle orientacións e todo aquelos recursos no que necesiten. Están algúns xa sobre a mesa para os vindeiros meses. E en canto agro, pois, tamén xa houve durante este último ano un programa de cursos para o campo, para unha agricultura sostible. Tamén xente despois que queira vir, por iso está enlazado de agro e turismo, a ver como se obteñen, como se traballa o campo, como se obteñen eses produtos, como se elaboran, e se pode combinar o que é agro e turismo. Más adiante, se teño oportunidade, explicarei e presentarei xunto ca UNED e con unha asociación dedicada en este campo o que é amplitud, porque sería un monográfico, amplitude deste proxecto, que esperemos que se poda levar a cabo. Nun salto xeográfico viaxamos do interior á costa. En Noia, Santiago Freire explica a importancia de apoiar o sector marítimo pesqueiro, outro dos pilares fundamentais recollidos no programa.
O Concello ten que traballar cóbado con cóbado ca cofradía e cos mariscadores, que ten que atender as súas demandas, sobre todo aquelas demandas que veñen orientadas a dotalos dunhas instalacións axeitadas, a facer as reformas e as melloras que precisan na lonxa, na maquinaria, nas propias máquinas clasificadoras, apoiar toda a iniciativa que facilite o traballo destes mariscadores, tamén mellorar as condicións das casetas onde se cambian moitas desas mariscadoras e moitos dos usuarios, e darlle unha resposta máis inmediata e máis axeitada ca que se está tendo ata agora por parte do Concello, e tamén mediar ante as administracións que teñen competencias na materia, ante a propia Consellería do Mar e Portos de Galicia, para que esas instalacións se vexan melloradas. O traballo nas concellerías de servizos sociais estivo sen dúbida no punto de mira de moitos veciños e da oposición na última legislatura. Dende o comezo da crise económica, o traballo deste departamento está a ser fundamental. Os candidatos insisten na súa importancia. A parte de que en Outes temos un centro de día que construiu o Concello e que lle cedeu ao consorcio, pois todo o que é axuda a domicilio, o punto de atención á infancia, o centro de información á muller, con actividades de conciliación nos colexios, nos centros sociais, etc., etc., aí queremos facer un incremento de axudas basado nun orzamento que temos, repito, solvente e con partidas concretas nun orzamento. Incrementaremos o tema da asistencia social, o tema apoio aos bancos de alimentos. Xa fixamos o primeiro comedor social para nenos este ano pasado, vamos a seguir insistindo en ese tema, vamos a facer e ampliar o fondo de emergencia social. O que pretendemos é que a oferta que dé o Concello cubra 100% a demanda de asistencia a domicilio. Estamos en 28.000 horas, queremos incrementalas ao que son 30.000, e a partir de aí pois xa temos en marcha o que é un plan de accesibilidade universal, que debe ser unha das nosas primeiras medidas, e polo tanto a axuda e colaboración con todas as asociacións de ámbito social debe ser un referente e un eixe do noso goberno. O candidato popular de Boiro, Juan José Dieste, mostra ademais a súa preocupación á hora de mellorar o abastecemento de augas. Que acercar o abastecemento de agua a todas as parroquias. Hai unha parroquia onde é tremendamente necesario, que era a parroquia de Bealo. Vamos a acercar o que é agua a Bealo. O da Serra de Outes dáse por satisfeito polo labor do equipo municipal nos últimos 4 anos. É por isto que prefire destinar as subvencións para infraestructuras no mantemento das que xa están feitas. Os cartos que se dedican a infraestructuras queremos dedicar a mantemento desas infraestructuras, para que todo o mobiliario urbano, todos os paseos, todas as redes de pistas que ten o Concello de Outes, de pistas e estradas, internúcleos, que ten en torno a 500 km, que estean nun estado de mantemento óptimo. A potenciación dos mercados e das lonxas preocupan aos candidatos de Ribeira e a Pobra. Pois necesitamos complementar o noso chan industrial. Ribeira ten que seguir polo que foi a formación dos nosos rapaces a través de novos ciclos na súa formación profesional, a través dos ciclos formativos que tamén o Concello leva adiante, basicamente no sector servicios e no que é o turismo náutico. Seguimos incrementando o que son o número de escolas taller cara a formación de ese oficio básico, como pode ser carpintería, albañilería ou outro de similar demanda na sociedade. Al mercado, que é un mercado de excelencia, dos poucos que hai en Galicia. A cultura e o deporte van da man de moitos dos candidatos. Tamén vamos a intentar facer unha nave multiusos para dedicar aos deportes de remo, como son as treiñas e o piragüismo, onde estamos tendo éxitos importantes. Con distintas actividades todo o año, a nivel deportivo tenemos hoy cerca de 40 y pico actividades al cabo del año, que realmente suponen casi una semanal y que da una idea de la dinamización tanto cultural, deportiva como social de nuestro municipio. Son só dous días os que quedan para que o Barbanza coñeza os seus novos alcaldes. Moitos deles poderán ser os que estiveron gobernando os últimos 4 anos e foron as melloras, sobre todo económicas, as que os animaron a volver a presentarse. Os programas electorais xa están repartidos e xa se coñecen as súas propostas. Os elexidos gañarán 4 anos de goberno nos que nunha situación económica tan exixente como a que estamos a vivir, terán que demostrar o cumprimento das promesas e a posta en marcha de proxectos que leven aos cidadáns a un futuro un pouco mellor.